Arquitectura para impregnarse coa natureza. Fútbol para xogar nun claro de bosque. A idea foi de Carlos Pita, arquitecto coruñés que deseñou este campo de fútbol no lugar da Veiga, no concello de Cabanas. Facer a plataforma e encima da plataforma dispor o campo. Como tiñamos a pedra, e pensamos, digamos, era pedra de desperdicio, pensamos en utilizarla. E dixemos, pois veña, pois vamos a facer os muros con toda esta pedra. O campo de fútbol fíxose co mínimo posible. Ten ese encanto de ocupar un espazo afastado. Un lugar de liberdade para construir no que a natureza se sente con forza para invadir a arquitectura. Chantar nuestro campo de fútbol e que se o sacábamos, o lugar o añorase. E penso que o conseguimos, non? E ademais intentar facer protección do ameneiral este daqui atrás, que é realmente o protagonista do lugar. Construtivamente, o recinto adopta solucións cunha clara referencia na enxeñería. Os muros de pedra enreixados son froito da observación do autor, que viu esta solución nos noiros das estradas. Isto é un elemento construtivo da enxeñería, non? Eu creo que os recordos primeiros que vin pois eran na autopista do Atlántico. Os veis nas beiras das carreteiras para conter o terreo, pon os gavións. O campo vestiuse cos seus elementos imprescindibles e austeros por dentro, os vestiarios. E por fora o arquitecto xoga paisaxista e escultor. Lanart, non? Non sei se biches allá atrás, hai unhas serpentes que chamábamos de pedra, que recordan moito a cosiñas de Richard Long, pero realmente esas serpentes o que están aí é para aguantar o primer embate das augas. O campo da Veiga, 2 anos despois da súa construción, segue agardando por futbolistas, pero iso xa non é cousa do seu arquitecto.